Ola, son Miguel Lores. O venres 4 de maio imos estar xuntos no recinto feiral porque queremos facer unha festa para celebrar a Pontevedra que construímos entre todos. Queremos contar coa túa presencia porque esta cidade é un proxecto común, é un proxecto de todos. Adiante, Pontevedra. Reserva, non te esquenzas de reservar o teu cuberto ata o 26 de abril no teléfono 620-262-802 ou mandando un e-mail a pontevedra@bng.gal.